Este non é un debate calquera. Hoxe o Partido Popular ten que retratarse. Ten que decidir se está do lado dos enchufes, do clientelismo, dos que actúan con arbitrariedade, utilizando o seu poder indebidamente. En definitiva, se está do lado dos corruptos ou se pola contra, recoñece que se equivocou depositando a confianza nunha persoa que defraudou esta Cámara e, como non ten nada que ver co que a Valadora fixo, se desentende dela. Señorías, hoxe nesta Cámara ímonos posicionar se este Parlamento lle retira a confianza Valedora do Pobo tras ter sido condenada a institución que preside a causa da súa intervención persoal nun asunto de colocación clientelar dunha persoa nun posto de administración, vulnerando dereitos fundamentais dos demais aspirantes e obstaculizando o acceso a información sobre o procedimento ao propio tribunal. Precisamente ela, tribunal do órgano, encargada de velar polos dereitos fundamentais da cidadanía fronte aos abusos das administracións e quen preside a Comisión de Transparencia de Galicia, como lle reprocha a propia sentenza. Pero este debate é algo máis. É o debate seguramente máis importante que sobre corrupción política teñamos dado na legislatura. Trátase de decidir se estamos dispostas e dispostos ou non a seguir tolerando que haxa persoas que empreguen as institucións públicas en beneficio particular para beneficiar os seus amigos, os seus antigos xefes e para devolver favores ao partido que as puxo no cargo. O Partido Popular vai se retratar hoxe, ou está cos dereitos fundamentais ou está ca corrupción.